Buenas, Lucas. Elba de la Barrera para La Voz de Galicia. Son tos dos primeros goles encajados con la camiseta del Racing, más allá de la tanda de penaltis de la primera ronda. ¿Cómo te has visto y sentido? Porque has sacado un par de buenas manos también. O que che decía, que ao final, pois bueno, como sempre trato de axudar ao máximo o equipo, pois en este caso, pois fixéronos dous goles, tocarame analizar porque seguramente algo máis se podía facer e bueno, seguir traballando para cando volva a chegar unha oportunidade, pois estar preparado. Teníais delante un rival de superior categoría, aún así pues habéis tenido el balón, habéis dispuesto de ocasiones. Veníamos de un partido en el que, bueno, pues un sector de la afición en determinados momentos emitió pitidos y hoy hemos escuchado otra vez aplausos. Como jugadores, ¿cómo lo vivís esto a pie de campo? El con vuestro trabajo conseguir cambiar un pouco. Bueno, ao final nos tratamos de facer todo o que depende de nós, que é o que pasa, que é o que pasa no campo. Obviamente queremos que a xente este con nós, a xente que non lle quepa duda que sempre tratamos de facelo o mellor posible para levar o mellor resultado, pero bueno, a veces por circunstancias, por outros factores que tamén xogan, pois non é posible, neste caso pois non fomos quen de levar a vitoria, pero bueno, como diste, creo que hai moitas cousas positivas hoxe, creo que bueno, tuvemos balón, tuvemos moitos acercamentos, pero bueno, ao final un equipo de superior categoría, pois ao final pois tamén ten esa eficacia que en este caso nos penalizou. Hola, Lucas, foi unha mágoa, non, esos dous goles. Pensas que así en quente que podías haber feito algo máis ou colocar mellor a defensa, quizáis, para evitar esos A nivel personal, Sí. seguro. Non o vin, teño que velo, a verdad que en directo é difícil dicirche que é o que podría haber feito, pero seguro, non me cabe duda que sempre se pode facer algo máis e para eso pois o analizarei xunto con Robert e trataremos de mellorar e pois tratar de, como che digo, mellorar e que non volva a pasar. Ademais, na iniciación do xogo vés moi cómodo dando os pases, avanzando. Crees que é unha das túas señas de identidade tamén? Bueno, ao final é o que nos pide o míster, é o que nos pide o míster desde atrás, tratamos de resolvelo da mellor forma, creo que hoxe salimos ben, creo que cando eles nos apretaban, pois encontrábamos as situacións do home libre, éramos quen de chegar a campo contrario dominando o balón, entonces por ese lado creo que estamos ben. Hola, Lucas Patricia, de Televisión de Galicia. En principio ti es o máis prexudicado seguramente por esta eliminación de Copa, que era o que che estaba dando a oportunidade de xogar. Estás agora disposto e preparado para loitar por ese posto na Liga? Como ves a situación? Sempre digo o mismo, a verdad que os porteiros somos unha especie un pouco diferente ao resto. Por desgracia non se suele ver, bueno, non se ve que hai un porteiro xogue 20 minutos ou así, nos ou xogamos ou non xogamos, pero como digo sempre, eu estou aquí por e para o equipo. Me tratarei de axudar cando me toque xogar, e cando non me toque xogar, tratarei de axudar desde fora, no día a día, dándolle calidad ao entrenamiento, e bueno, como che digo, estar preparado para si en algún momento volve chegar unha oportunidade. Dende fora no partido, pois, a decepción supoño de quedar eliminados, pero un pouco reforzados pola imaxe que deu o equipo, pero non sei, dentro do vestiario, como estabades, que comentaban os teus compañeiros, que falabades despois deste partido? Bueno, ao final é o que che digo, creo que temos que analizalo un pouco porque dentro igual perdes un pouco a noción real do que pasa, porque a veces tes a sensación de que isto estuvo mal e realmente non estuvo mal, ou algo que estuvo ben, pois non estuvo tan ben. Entonces, teremos que analizalo, obviamente estamos fastidiados por non ser quen de pasar a eliminatoria, pero bueno, seguro que hai cousas positivas que teremos que analizar, reforzar e seguir traballando para bueno, contra o partido contra o Cacereño, que ahora mismo é no que debemos estar centrados para poder sacar os tres puntos. Hola, hola Lucas, Andrés Vieites da Radio Galega. Era o teu debut en partido oficial na Malata, porque aquí só xogaras aquel amistoso contra o Tondela. E imagino que te vas moi amolado, non? Porque as derrotas doen, sobre todo, do xeito en que se produce, porque creo que os dous goles deles son dúas xogadas ailladas e sobre todo o segundo. Que eran os mellores minutos do Racing no partido para min, os que estabades a facer cando les marcan o segundo. Sí, obviamente sempre que perdemos estou fastidiado, independientemente que xogue ou non, porque ao final somos un equipo e a todos nos doe que o resultado non sea o deseado. Neste caso, bueno, como diste ti, pois creo que pois marcou un pouco a eficacia deles e bueno, non fomos quen de darlle a volta, creo que o intentamos hasta o final, tuvemos varias situacións, pero bueno, como che digo, non fomos quen de darlle a volta e nada, xa seguir traballando, seguir potenciando o que fixemos ben e mellorando o que non fixemos tan ben. O obxectivo será fixarse neles, do que dis ti. A partir de agora que o Racing teña máis eficacia na Liga, non? Bueno, ao final, como digo, as categorías pois tamén están para algo, obviamente eles pois teñen esa eficacia, o fixeron ben e nós, pois bueno, seguir centrándonos en nós, traballando o mellor posible e estou seguro que vamos a facer un bo papel en Cáceres. Buenas Saúl, Elba de la Barrera para La Voz de Galicia. Te hemos visto aportar atrás, pero también arriba, muy cómodo, llegando en situaciones de dos contra uno muchas veces, pudiendo centrar. ¿Cómo te has visto tú a pie de campo? Bueno, la primera parte creo que pues eso, he tenido oportunidad de llegar a partir de tres cuartos, de sacar algún centro, en ciertas acciones pues defensivas he podido estar mejor, pero bueno, me he encontrado más o menos cómodo al final pues lo importante es el grupo, yo me he encontrado cómodo en el tiempo que he participado y pues contento por el tramo personal, pero pues triste por que teníamos ganas de pasar la eliminatoria, era una oportunidad también para la gente que estamos jugando menos de seguir acumulando minutos y nos vamos jodidos por eso. Más allá de la derrota y de estar jodidos, como dices, la gente os ha apoyado, hemos escuchado aplausos otra vez bastante nítidos con el juego que estabais haciendo. Importante eso, ¿no? También en el vestuario, este refuerzo. Sí, yo creo que la primera parte el equipo lo ha intentado, ha puesto fútbol, ha intentado hacer las cosas bien creo que hemos sido competitivos, hemos dado una buena imagen, pero bueno, pues al final los detalles que hablamos muchas veces en el fútbol, ciertas situaciones que tenemos que manejar mejor, pues nos han hecho que el partido se nos ha puesto de cruz y luego la segunda parte es cierto que nos ha costado más, ellos más encerrados, hemos más imprecisiones, pero bueno, creo que el equipo ha tenido una actitud buena en todo momento y nos tenemos que quedar con eso para afrontar esta semana el partido del sábado. Hola Saúl, Yago Couce, del Diario Ferrol. A pesar, ¿no?, de toda la lluvia que cayó, del campo que tenía pinta de estar pesado, realizaste muy bien el juego combinativo. Se notó mucho? O sea, ¿os influyó en algo realmente toda la lluvia que cayó en el campo? Bueno, el campo es cierto que estaba más pesado, sobre todo pues, a la hora de los apoyos, frenar y no sé qué, pues al principio no lo notas tanto, pero se hace más pesado a la hora de acumular minutos en las piernas. Pero bueno, nosotros yo creo que nuestra idea de juego es intentar tener el balón, ser dominantes a través de ello y creo que lo hemos hecho en muchas partes del partido, en muchas fases. Y eso, tristes por no haber hacer esas cosas bien, creo, y otras que no hemos hecho y son los detalles que nos han hecho perder el partido. En la primera parte, no decías que te incorporaste bien al ataque y hubo alguna ocasión de que podías tirar, ¿no te animaste por algún motivo especial o habías visto alguna situación mejor para...? Bueno, ahora justo pues no sabría decir qué acción puedes decir, pero seguramente tengas razón. Al final opté por otra decisión y no sé si fue acertada o no, pero bueno, son detalles del partido. Hola, Saúl, Patricia de Televisión de Galicia. Non sei si te quedou cerca la situación, la acción de David Carballo que cae en el área, que lo tira un rival. No, es cierto que no, me queda bastante lejos, justo está al otro lado, no sé si es el suficiente contacto para pitar penalti o no, es cierto, pues bueno, entre el árbitro y el línea, o el cuarto o lo que sea, los colegiados pues decidieron que no y pues no hay mucho que decir. ¿Y cómo vivisteis, cómo se vivía en el campo? ¿Qué sensaciones os transmitía la grada hoy, la afición? Desde la Bueno, yo creo que la grada es lo que hablábamos, que yo creo que la he visto enchufada, creo que ha disfrutado con el equipo, cómo estaba jugando, cómo intentar llevar la iniciativa, intentar ser dominantes, intentar generar ocasiones y pues eso. Yo creo que en la primera parte se ha visto mejor cara del equipo, la segunda nos costó más y al final pues ir a remolque, justo meten el segundo gol y cuesta más, pero pensar en lo positivo del partido, hay que mirarlo así, tenemos un partido el sábado que es muy importante y ya está, centrados en eso. Buenas noches, Saúl. Juan Galego de Metro FM Televisión de Ferrol. Hoy el equipo mejora su imagen, mejora su juego y lo hace con los jugadores menos habituales. Eso es una reivindicación clara, ¿no? De que estáis ahí dispuestos para todo. Bueno, nosotros entrenamos día a día para intentar sumar más minutos, para ayudar al equipo en todo momento y al final es el míster el que toma las decisiones. Es una pena lo que hablaba, pues también lo que dices tú, los jugadores que tenemos menos minutos, que hemos podido participar y pues que te echen de la Copa, pues es un aire de fresco para nosotros en este caso, para poder seguir acumulando minutos y para intentar pues hacer las cosas bien para seguir sumando minutos también en Liga.